Unha vez máis se pon de manifesto que o alcalde, o señor Rodríguez, trata de xudicializar a discusión política, non? Desgraciadamente este portavoz xa está acostumbrado, porque esta foi unha estrategia que puxa en marcha xa en plena campaña das eleccións municipais e sigue por este camiño. Nós entendemos que o sueldo do alcalde non está para eso. O sueldo do alcalde e a súa responsabilidade política está para admitir a crítica política por parte da oposición. El portavoz del Grupo Municipal del Partido Popular se mostró satisfecho por el archivo de la denuncia de carácter personal que le puso el alcalde de la ciudad, Francisco Rodríguez, y recalcó que el PP no judicializará la vida política. Ayer foi un día feliz e sentíme cómodo cando vin que se daba por archivado esta denuncia do alcalde contra esta portavoz, porque, como digo, e repito unha vez máis, creo que obramos con moita seriedade e sempre a crítica política fundamentada con feitos, porque sempre lles entregamos a todos vostedes sempre os papeles en donde nos basábamos a nosa denuncia política.